Despois de máis de 21 anos de agarda, Nene Barral, exalcalde de Ribadumia, sentou na bancada da Audiencia Provincial de Pontevedra para responder por un presunto delito de contrabando, delito que nega a súa abogada defensora. Hai una inexistencia de delito de contrabando. Es obvio que la ley de represión del contrabando dice que al estar en territorio, una zona, un área exenta, no puede haber entrada en territorio español. El Servicio de Vigilancia Aduanera abrió los contenedores del buque Mars y lo hizo en la zona franca. La zona franca es un área exenta, con lo cual no hubo entrada en territorio español. Entonces no hay delito. En maio de 2001 fora detido por consideralo o Servizo de Vixilancia Aduaneira responsable dun alixo de 400.000 paquetes de tabaco que foran intervidos no porto de Vigo. Segundo a Fiscalía, Nene Barral era o líder dunha organización integrada por persoas de diferentes nacionalidades que entre 1996 e 2001 se dedicaron a introducir tabaco en España e en territorio da Unión Europea. Por iso piden para el unha pena de 10 anos de prisión e o pago de 15 millóns de euros de multa. Hoxe os avogados dos nove encausados presentaron as súas cuestións previas, nas que solicitaron a nulidade do procedemento. Aparte de que no haya delito, pues ese delito, estamos hablando de 1999. Estamos en el 2022. Que se nos diga que no ha prescrito, pues hay que hacer bastantes malabares. ¿Qué se hizo? Pues añadir un cohecho. Pues como se sabía que el delito de contrabando de tabaco estaba prescrito, pues vamos a hablar de cohecho. Pero es que a mi cliente, por ejemplo, jamás se le imputó un delito de cohecho formalmente. Outro dos argumentos da defensora de Barral é a incompetencia de xurisdicción. En la incompetencia del juzgado para conocer de esta causa, por cuanto estamos ante unos supuestos hechos cometidos por personas de distintas nacionalidades, según dice el Ministerio Fiscal, y que también producirían efectos, según dice el fiscal, en territorios de distintas audiencias. Os avogados dos demais acusados coincidiron cos postulados de Ventoso e tamén criticaron a instrución xudicial que no seu momento levou o xuiz José Antonio Vázquez Taín. Pola súa banda, o fiscal desbotou todos os argumentos das defensas. Así as cousas, será a presidenta do tribunal quen decida. Nélida Cid citou a todas as partes pro vindeiro 15 de decembro. Neste tempo responderá aos posicionamentos e decidirá se finalmente comeza o xuízo.